Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela, pero eficaz. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañados ton hoxe. Que tal estamos? Buen día. Moi ben, con ganas de comezar? Sí, claro. E vos na casa, listos? A ansiedade, por desgracia, é unha das enfermidades máis comuns nos últimos tempos. Cada vez máis está presente, cada vez máis en idades máis curtas. Xunto coa depresión son as novas enfermidades que realmente eu creo que veñen un pouco non, totalmente relacionadas co estrés de vida que levamos, coa necesidade de obtelo todo xa. A ansiedade é anticiparse ás cousas, e normalmente a cousas malas. Penso que é moi importante cando se teñen esas enfermedades, conocerse ao mismo, facer exercicio tamén axuda moito porque ao final relacionaste, sínteste mellor despois. Eu sufrín ansiedade en algún momento da miña vida e unha vez que a sufres xa se queda para ti e para aprender a manexala. O problema é que este tipo de enfermedades non se ven. Ven moi ben o facer exercicio. Por qué? Porque facendo exercicio liberamos endorfinas e serotonina. E iso que nos vai a proporcionar é unha sensación de benestar, de relaxación mental e, para min, a mellor medicina para cando sentes ansiedade. Comezamos con un poquinho de mobilidade articular, imos ao lado e ao outro co pescozo, movimentos suaves e curtos. Que, como están indo estes días? Todo ben na casa? Sí, todo ben. Pois eu boto de menos Imos ao frente, as miñas pequenas. suave. Pero ti non tiñas unha só. Si, é verdade que teño unha nena, pero tamén fai anos adoptei unha cadeliña. Bueno, todos os meus animais Ombreiros. sempre ou os rescatei ou os adoptei. E a verdade é que fan un pack as dúas, importante. E vos, tedes mascotas? Eu tamén teño 2 canciños, tiña 3, pero isto sempre se encarga a Xía de contalo, pero morreu porque era moi maior. Este canciño, o máis maior que temos agora, tamén é adoptado. Estaba abandonado nunha terraza. Moi ben. E chegou a nós, pobriño, cheo de medo. Ahora que estades falando de cans, mascotas, bueno, sabedes que unha forma de facer un poquinho de exercicio tamén é aproveitar, se tedes cans na casa, cambiamos o sentido, coller, sacalos a pasear, pois é unha maneira de facer un poquinho de exercicio, así que aproveitade, os cans necesitan uns paseiños máis ou menos de 30 minutos, non? Máis ou menos así, varios paseos, aproveitar e a dar un paseo, despexar a mente, mover o corpiño, así que dende aquí fomentamos un poquinho eso, aproveitade os que tedes mascota para salir da casa e mover o corpo. Ti, Anxo, ti tes mascota? Xuntamos. No, eu non teño, pero aínda así son máis de gatos que andan ao seu. Non os tens que pasear, non tens que facer nada. Cambiamos. E ti, Estrella? Nada. Nada, non? Cando era pequena sí que había canarios e xilgueiros, pero agora non. Nada, es para sacarlos a pasear é complicado, Xa, eses van e non voltan. Pulsos e nocellos. E vos sodes máis de cans ou de gatos? Anxo de gatos? Eu de cans. Eu de can Hacia tamén. adentro. Eu non podo escoller. A mí non me queda outra, son alérxico aos gatos. Cambiamos. Se non quero morrer. Eu teño animalitis, como a miña filla. Hacia adentro. Moi ben. Perfecto. Hoxe imos a facer directamente o quecemento na esteira e tamén a parte principal. A clase vai dirixida sobre todo á zona do core, vale? A zona do abdomen. Así que collede unha esteira na casa e comezamos. Eu son totalmente animalista ou teño animalitis, como que irades. Isto sí que podo decir que chegaron a nosa vida 2 canciños pequenos e para miña nai foi a salvación. Unha vez que collemos a esteira, colocámola no chan e imos a comezar con 3 exercicios de quecemento de 30 segundiños cada un e despois xa pasamos á parte principal, vale? Agora o que imos a facer é gañar un poquinho de mobilidade aí na zona da columna, imos a facer o gato can, imos a mirar cara ao frente, sacando o cu hacia fora e mirando o ombigo, empuxando as vértebras cara arriba. Miro frente e o ombigo cara adentro, eso é. Imos un pouquiño aí, uns 30 segundiños, máis ou menos.
Seguimos aí, un pouquiño máis. Movimentos controlados e os xeonllos separados a anchura das cadeiras. Moi ben. Finalizamos aquí e agora o que imos a facer é unha torsión. Imos a cambiar os brazos, imos a utilizar primeiro miramos cara arriba e cambiamos cara a outro, vale? Seguimos aí dándolle un poquinho de mobilidade á zona da espalda, acompañamos a man ca mirada e imos aí, seguimos. Moi ben, e agora o que imos a facer é o que ven sendo o Superman, vale? Agora, en vez de subir o brazo cara arriba, cara al fronte e estendendo a perna, intercambiando unha e outra, vale? Eso é, acompañamos a man ca mirada e soltamos cada vez que levamos. Moi ben, controlando o movimento, exercicios de quecemento, gañando un pouquiño de mobilidade. E despois imos a ir aí, ca parte principal, traballando principalmente a zona do core, a zona lumbar. E hoxe a clase vai destinada a eso, vale? Temos unha última con cada brazo. Perfecto, moi ben. Imos agora xa ca parte principal, imos a comezar traballando esa zona abdominal co exercicio máis mítico que é o crunch. Colocámonos boca arriba. Ben, aí estamos. Flexionamos as pernas, colocamos as mans detrás na nuca, collemos e apoiamos a cabeza. Moi importante, non tiramos, vale, do queixo cara ao peito, simplemente a cabeza mantémola apoiada, collemos aire e soltamos flexionando o tronco cara adiante. Inhalo cara atrás e cada vez que vou cara adiante, levo o umbigo hacia adentro e solto aire pola boca. Cada un o seu ritmo na casa, importante, sin tirar do pescozo. Simplemente as mans están aí para facer como se fose unha almohada, vale? 8 9 e 10. Moi ben. Ben, hoxe a clase de hoxe foi ben, todo o mundo está facendo aí a tope. Moi ben, unha vez que rematamos o primeiro exercicio, imos agora facer unha variante dos sit-ups. Antes facíamos este exercicio cas plantas dos pés xuntas, agora ímolo a facer cas plantas dos pés no chan, imos ir cara atrás. Neste caso, Estrella, como lle costa bastante este exercicio, vais a axudar dunhas gomas elásticas que lle van a facer de pequena resistencia para ir cara adiante, vale? Entón, as gomas elásticas a veces complícanos un poquinho as cousas e para outras facilítanos. Ben, entón, levamos os brazos cara atrás, as pernas flexionadas, collemos aire e soltamos, flexionando o tronco cara adiante, tocamos os nocellos, vale? Collo cara atrás, apoio vértebras e solto cara adiante. Os brazos podenos valer para facer impulso cara adiante, pero a mellor execución é controlando o movimento e que traballe ese core pouquiño a pouco cara arriba, vale? Pero podemos utilizar a forza dos brazos para axudarnos á realización do exercicio. Moi ben. Bon cara atrás. Cantas van? 6, creo. 5. Ui, xa estamos aí, cas contas. Suspenso matemáticas. A verdade é que dixen por impresión, Van que esta vez non 7. estaba con tanto. Soltamos o aire cara adiante, eso é 8. Van 9. E van 10. Moi ben, relaxamos atrás. Máis que intensa foi intensísima. Xa teño todo isto activado para 4 ou 5 días. Por diante, por trás, por aquí, por acolá, pero ben. Cambiamos ahora. Colocámonos nesta posición e imos a facer ahora o exercicio que se chama o escalador, vale? Entón, imos a colocar as mans debaixo dos ombreiros, pés separados a anchura das cadeiras e agora o que facemos é flexionando, levamos o xeonllo cara a man, o sea, cara a mesma man, vale? O xeonllo dereito, man dereita, xeonllo esquerdo,
man esquerda. E o que vamos a facer é 5 con cada unha, vale? Entón, collemos aire, mantendo posición de táboa, cuidado con ese Q, Estrella, estira un poquinho máis o corpo, eso é, collo aire, solto. Intercambiando. Vale, levamos xonllo o chan, relaxo atrás e imos a repetir este exercicio outra vez, vale? Recordade, 5 a cada man. Volvemos e repetimos o exercicio, de acordo? Estiramos, collemos aire, solto. Eso é. Soltamos ben o aire, cara diante. Unha máis. Moi ben, Q hacia atrás, relaxamos. Estrella hoxe, a verdade que o fixo moi ben, porque aguantou o escalador. A verdade que me sorprende, porque cada día fai as cousas moito mellor. Ahora imos a facer unha alternativa a este exercicio. Ahora imos a aplicar unha pequena torsión. Entón, ahora que imos a levar o xeonllo cara a man contraria, vale? Entón, imos a facer o mesmo 5 veces a cada lado. Volvemos á posición inicial, colocámonos como estábamos, vixiamos ese Q, esa pelve, que non vai a cara abaixo, collo aire e solto. Ao lado, levando, xeonllo, a man contraria. Eso é. Cada un seu ritmo. Última, con cada man. Moi ben. Recollo atrás. Imos aló, si sentimos calquer tipo de molestia, paramos, vale? Collemos, posición inicial, collo aire e solto a un lado e a outro. Eso é. Luego me estiro o corpiño un poquinho máis. Moi ben, recollo atrás. Eso é. E vamos a volver a cambiar de posición, vale? Vamos a cambiar, a volver a traballar boca arriba. O que non quero é aí que sobrecargar a zona dos pulsos. Imos a traballar boca arriba e vamos a volver despois a traballar para acabar boca abaixo, de acordo? Quedamos boca arriba, cambiamos de posición e agora imos a facer un exercicio que chamamos a V, vale? O que imos a facer é estendendo os brazos e as pernas. Collemos e imos a ir ca man o pé contrario, vale? O que vamos a facer é elevo e acompaño con a flexión do tronco, vale? Man a perna contraria, que nos costa moito así. Pois simplemente elevo as extremidades, de acordo? E vou a un lado e ao outro. Poñemos nesa posición, collemos aire e imos ca man dereita a perna esquerda. Collo aire atrás e solto cara adiante, elevo, eso é. Moi ben. Traballamos a zona do abdomen, esa zona dos oblicuos tamén, a facer esa pequena torsión. Que pasou, Noemi? Eu implicar dous mano izquierda, Esa coordinación, pé dereito, costa, non? hasta logo, Mari Carmen. Bueno, veña, volvo. Ánimo, Voy. seguimos, eso é. Nos venimos Apoyamos atrás. Van 6. La cucaracha, la cucaracha. Veña, que temos que facer hasta 10. Pídelle as gomas a... Me rindo. Vale, non pasa nada, cada Réndome un neste. marca o seu ritmo. Se nos costa moito, sentimos calquer tipo de molestia, paramos e despois volvemos a reiniciar o exercicio. Vale, última, cada 10. lado. 10, mira, xa foi. Vale, moi ben. Damos unha pequena masaxe. Fatal, fatal, e xa me perdín e xa fixen a cucaracha e dixen, bah, retirámonos. Unha retirada a tempo tamén é unha victoria. Moi ben, e agora o que imos a facer despois de relaxar uns segundiños, imos a repetir outra vez este exercicio, vale? Imos a ir 10 veces a cada lado, así que collemos aire atrás e soltamos cara adiante, eso é. Intercambiando un lado e outro. Aí, abdominais, que se note ese traballo.
aí na casa acompañándonos a nós cada día, aí mellorando esa condición física. Ánimo, seguimos aí. Moi ben, Estrella, pouquiño a pouco, eso é. Moi ben, Noemi, eso. O que digo tamén, se non podemos ca perna estirada, tamén nos vale ca perna flexionada, de acordo? Non van 10, non. Como non? Ánimo, que non van, xa te digo que non van. Como que non van? Queda un a cada lado, que levo as contas e as matemáticas. Oi, esas matemáticas, Edi. Moi ben, ahora sí, ahora sí. Relaxamos uns segundiños. Algunha vez tocábame rendirme un pouco, pero para a próxima non me rendo. Imos a volver a cambiar, imos colocarnos de novo boca abaixo, e imos a facer un exercicio no que imos a comezar en posición de plancha cos cóbados apoyados. É un exercicio que vai implicar a parte de traballo de core e tamén un pouquiño de traballo dos tríceps, de acordo? Comezo nesta posición, cóbados á altura dos ombreiros, pernas extendidas, e o que vou a facer é elevo e vou colocando as mans e paso a plancha nesta posición, vale? Cas mans apoyadas. Volvo, apoio e volvo cara arriba. Neso consistiría o exercicio, de acordo? Cóstanos moito así. Xoños apoyados no chan e vão intercambiando unha e outra, de acordo? Entón, imos a ir aí uns 30 segundiños. Entón, comezamos na posición de inicio, que é cos cóbados á altura dos ombreiros, e imos alá, imos contando 30 segundos e vamos cambiando man a cóbado, apoiando o antebrazo, mantendo sempre o corpo en liña recta, vixiando ese Q. Noemi, baixa un poquinho o Q, eso é, aí, apretando o abdomen, e aguantamos aí uns 30 segundiños de traballo. Xa vai a metade fora. Moi ben, Silvia. Moi ben, Anxo. Eso, Estrella, moi ben, cos xonllos apoyados. Últimos segundiños, ánimo. Perfecto, levamos os xonllos cara ao chan e o cuiño cara atrás. E xa vamos a pasar aos estiramentos, vale? Estou encantada da vida que xa fai un pouco mellor a táboa. Oh, por Dios. Moi bo traballo, fixestelo de maravilla, sí señor, E vos na casa que costouvos? Hubo algún exercicio que intenso, verdad, Estrella? Intenso non, intensí. Relaxa esa zondiña aí atrás. Imos ir ahora cara adiante, estendemos, imos a abrir aí o peito, separamos a pelve do chan. Eso é. Eu iba por libre. Abro o peito, estiramos a zona do abdomen. Genial, levo o cu hacia atrás, recollo uns segundiños. Zona lumbar. Levamos xeonllo dereito cara adiante. Apoiámoslo o cu, acercamos o cu á esteira. Eso é. Esa zona dos glúteos que tamén os traballamos nas posicións de escalador, sobre todo. Cambiamos de perna. O que vos digo sempre en todas as clases, vale? Os estiramentos, o tempo que cada un lle quere dedicar. Nos aquí temos o tempo un poquinho limitado. Vamos despaciño cara arriba. Rego máis. Imos aí a estirar a zona dos ombreiros. Imos a cambiar a hora de brazo. Eso é. Imos ir ahora a estirar arriba, imos ir cara a un lado. Aguantamos aí. Estirando esa parte lateral do corpo. Cambiamos de lado. Volvemos cara ao centro. E moi ben, damos por finalizada a clase. Excelente traballo, xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos un día máis aquí en Pulso Activo. Eu son Edi, o vosso adestrador. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Moi bo traballo.